Era visto. Kevin Barman. E logo non me expulsaron o rapaz unha semana do instituto. Unha semana. E logo que fixo desta vez? Nada, tonterías. Colleu un borreno dunha obra e metió-no polo váter abaixo. O váter non vale para nada, claro, pero pillarías, oi. Unha caralladiña de nada. O que pasa é que como lle teñen manía... Home, se cadra pasouse un pouco, non? É o que dixo, home. O rapaz estaba experimentando. Como no instituto non lle deixan iniciativa, así non van chegar a nada na vida. Tamén, tiñas que ver como se puxo a directora. Xa un fillo. Home, normal. Cada monte que hai ao lado do instituto, Lino, para que queren váteres, Cae moito vicio, Lino. Non fomos nós sempre cajar ao monte. Por favor. E agora que vai o chaval unha semana na casa? Coño, búscalle un traballo. Ai, tes razón, Lino. Home, se queres podes mandarme para aquí que eu ensino o oficio de camareiro. Mándame para aquí, hai que traballe aquí comigo, que eu, mira, non che cobro nada. A ver, buscas algo pagarán. Como pagarlle? Xa non che cobro nada, é bastante, Un tipo xeneroso, Puscas, un amigo. Agora a dicirlo a Elvira, cando saiba que lle encontrei un cheo a Kevin, cómeme a bicos, cómeme a bicos. Era o que me faltaba. Xa teño o pai todo o día na de Puscas e agora o fillo tamén. Papá, e canto vou cobrar? Pois mira, unha das vantaxes de traballar na de Puscas é que, ao vivir tan cerca, xa non gastas en desplazamento. E aparte que eu podo chegar por aí de cando en vez, moi de cando en vez, para ver como vas. De cando en vez. Pero se pasas ali a vida. Xa, pero papá, canto vou cobrar? Que tan materialista é a xuventude, me home. Pois mira, concretamente, moito non. Agora o que vas a aprender é... Xa, pero canto? Mais ben non che vai pagar nada. Que vergonza. O meu fillo traballando de balde. Si, pero así tampouco che ven encima a facenda, Vale, claro. Alá ia o meu Kevin aprender o oficio de camareiro. Seguro que Puscas lle había ensinar os pormenores da hostelería. Rapaz, Sí. ahora que estamos sós, vouche ensinar algún dos segredos do oficio de camareiro nesta casa. Vale. Por exemplo, ti que farías con este café? Pois tiralo. Como tiralo? Ti que pensas que son Florentino Pérez ou que? Hai que reenchelo con leite. E xa temos un café con leite. Pero iso é unha porcallada. Unha porcallada. Malo será que haxa alguén que teña unha enfermedade infecciosa, non? E o viño é fácil. Entende? Que? Collemos a botella e devolvémolo. Entendes? Devolvémolo a donde a mamá. Pero é que está botando o viño branco na botella do tinto. Pois mellor, rapaz. Aí tes o famoso clarete do Puscas. Sí, señor. E aparte desto, botamos un chisquiño de auga para rebaixalo. Aí o tes, é para economizar. Para rebaixalo porque senón tamén emborracha máis, entendes? Xa. E fíxate, dunha copa de viño case temos unha botella. Este sí que é un segredo. A sustancia, o golpe definitivo, máxico, metílico. Un chorriño, Xa, pero que iso non lle pode facer dano a alguén. Isto non, home, isto como lle vai facer dano a alguén se isto é o que che botan nos hospitais? Isto é o que usan para curarte, entendes? Que... Pois, o mellor de todo isto é que é todo reciclaxe, entendes? Están todo o día dicindo, hai que reciclar, hai que reciclar. Pois o Puscas cumple, entendes? Que... Estou ben contento con que o Kevin traballo. A de cousas boas e útiles que lle debe de estar aprendendo o Puscas. Pois tiña que marchar, pero non podo pechar o bar. Va. Por un día que non tiñas o bar aberto tampouco pasa nada. Puscas pechar o bar. Lino toleou. Organizou o velorio do bono bar para non perder de abrir. Ao principio resultaba raro, pero despois afaste, Este bar non pecha nunca, Ali. Alá onde vas? Tiña que ir á boda de miña irmán. Estabas moi unido a ela. Meu normal. Debía ir porque dou un reel cando eu era pequeno. Pero tampouco nada especial, Debías ir, Debías ir, home, por favor. Pero deixa só Kevin ao cargo de todo e xa está. Kevin ainda non sei se estará preparado. Moito houve que discutir con ele, porque é carneiro. Pero ao final deixou a Kevin ao cargo do bar. Lembra todo o que che ensinei. Non se preocupe.
que me dá non sei que deixar así o bar só. Total, miña irmá tiña 2 riles cando me dou un a min. 2! Sí, naceu así. Non é que Kevin o fixese ben. Facío de maravilla. Que rico está este viño, eh? Non é o de sempre, o clarete de Puscas. Limpando a barra. Non vi un trapo esta barra en 20 anos. Ai, me cago. Isto se parece unha pensión de 2 estrelas. E aquí tedes unha atención pros clientes. Veña, vou limpiar o baño, Foi a primeira persoa que entrou nese baño en moito tempo. Nós xa non nos atrevemos, mexamos fora. Mas con váter parece un pozo negro. Marchando outro gin tonic. A ver, Kevin Costner, o meu combination. Aquí o ten. A ver. Caramba, que cousa tan rica! Parece ambrosía. E que sofisticado, pero quen se lle ocorreu unha idea de misturar xenebra tónica e limón? Quen ti tiñas que estar en Chicote? Pois moitas grazas. Canta xente, é que ben que está a cervexa. Kevin dixo que era por non sei que de tirar a que quedaba no vaso. Non sei a que se refería. Veña, quen quere outro gin tonic? A ver, que pasa aquí? Que é todo este barullo? Seguro que Puscas vai estar encantado cos cambios. Agora parece un bar como é debido. E os clientes temos menos posibilidades de coller unha infección, que tamén é importante. Kevin, estou moi descontento coa túa maneira de xestionar o local. Que... Non fixache nada do que te ensinei. Non reciclache o viño, nin o café. Home, que E, eso- ademais, dixéronme que convidaras a un cliente. Sí, é que levaba 3 rondas e, claro, dixen eu... Pois se leva 3 rondas, o que hai que fazer é cobrar máis. Entendes que está borracho? E non entendes nada. Do que se trata aquí é de atender a unha panda de borrachos. Sin miramentos nin remilgos, entendes, Kevin? Borrachos, home, parecían contentos, pero... Pero eles que entenderán, meus pobres. Kevin, vou ter que prescindir dos teus servicios. Saesme moi caro. Moi caro. Sí. Pero se vostede non me paga. Pero estarme facendo perder cartos. Decepcionácheme, Kevin. Veña, sae da miña barra. Vale. O Kevin moito non durou, non? Eu a verdade é que xa me estaba facendo a tanta limpeza e atención. Seguro que Puscas ia seguir na mesma liña. Ora, rapaces, xa volve ser o Puscar de sempre, Sí, se volve a ter ese cheiro como a podre. Portaba de lo de menos. Home, Moi malo debestes ter pasado, Isto tivo que ser un inferno para vos. Tampouco te creas, Puscas. Eu chegaba a casa sen tanta acidez no estómago. Va, eso son parvadas, home. Se non hai nada mellor que o que eu vos poño. Que hai mellor que o famoso clarete do Puscar. Non hai. Isto é química natural, amigos. Veña ese brindis. Polo Puscas. Salud. O loro